Ola, alumnado de primeiro da ESO, imos repasar a segunda das destrezas do decálogo, daquelas cousas que ten que saber todo alumno e toda alumna de primeiro da ESO, que son as propiedades das potencias. Son 5 propiedades das potencias. A primeira, que se multiplico potencias co mesmo expoñente, bueno, aquí está ordenada con multiplicación de potencias da mesma base. A primeira, se multiplico potencias da mesma base, queda a mesma base e sumo os expoñentes. A segunda, que se divido potencias da mesma base, queda a mesma base e resto os expoñentes. Se o que fago é multiplicar potencias co mesmo expoñente, entón queda o mesmo expoñente, multiplícanse as bases. Se divido potencias co mesmo expoñente, queda o mesmo expoñente e divídense as bases. E finalmente, se unha potencia a elevo a outra potencia, multiplícanse os expoñentes. Imos facelo en dous exemplos, de acordo? Exemplos nos que teño que usar todas as propiedades. A primeira paréntese, fixadevos que ten o mesmo expoñente, polo tanto, queda o mesmo expoñente e multiplico as bases. 2 por 3, 6 elevado a 5, queda o expoñente 5. Dividido entre. Agora vou facer esta paréntese, fixadevos, cando non hai expoñente, sempre o expoñente é 1. 6 elevado a 1 é 6. Non hai expoñente, pero eu sempre lle podo poñer o 1. Fixadevos niso. Entón, isto sería mesma base, queda a mesma base e sumo os expoñentes. 1 máis 3, 4. E tamén hai que acordarse sempre que o expoñente 0 canto vale? 1. O expoñente 0 sempre vale 1. 7 elevado a 0 vale 1. Ben, entón, agora fixadevos que temos unha división de potencias coa mesma base. Queda a mesma base e resto os expoñentes. 6 elevado a 5 menos 4, que é 1. 6 elevado a 1 máis 1. Xa teño o resultado. Isto dá 7. Imos facer un segundo exemplo, tamén tendo en conta as 5 propiedades das potencias. Mesma base ou mesmo expoñente? Neste caso, mesma base. Polo tanto, 3 elevado a 2 por 3 elevado a 3 vai ser 3 elevado a 5. Mesma base ou mesmo expoñente? Mesmo expoñente, 2. Polo tanto, divido as bases. 12 entre 4 son 3. E deixo o mesmo expoñente 2. E aquí é unha potencia doutra potencia. Que pasa cos expoñentes? Multiplícanse. 3 elevado a 6. Ben, finalmente agora teño un produto e unha división, pero fixadevos que sempre son potencias da mesma base. Polo tanto, primeiro fago o produto. Mesma base, queda a mesma base e sumo os expoñentes. 5 e 2 son 7. E agora unha división. Mesma base, queda a mesma base e resto os expoñentes. 3 elevado a 1 é exactamente 3. Tedes que ir practicando isto, fixarvos. Se hai a mesma base, queda a mesma base e sumo o resto os expoñentes. Se hai o mesmo expoñente, queda o mesmo expoñente e multiplico ou divido as bases. E finalmente unha potencia doutra potencia, multiplico os expoñentes. Repasade ben iso porque esta é unha destreza básica de primeiro da ESO.